ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Filiberto. Isto é estupendo. Veña, máis alto. Máis alto aínda. Hola os dous. Hola, ben. Mira, temos un xogo novo. Genial. É unha mágoa que non poida parar, pero téñome que preparar para a miña festa. Idesme axudar como prometestes. Pois... Sí, claro. Imos xogar un pouco máis e imos despois. Genial. Ata logo. Oi, ei, que pasou? Desculpa, estábamos divertindo. Non sabíamos que había alguén dentro. Mira o que ocorreu. A miña casa é puré de mazá. Non sei que vou facer agora. Acouga, imos axudarche a topar outra casa. Volvo de contado. Sí, de que se trata? Hola, desculpa, pero non terías un sitio para un verme pequeno que quedou sen casa? E que máis? Só un residente por mazá. Esta é a miña casa. Hai alguén aí dentro? Sí. Hai alguén aí dentro? Sí. Hai alguén aí dentro? Sí. Eu son Willy. E ti? Filiberto, son un verme da froita. A túa amiga é moi agradable. Ai, Maia é a mellor amiga que teño. Podo contar sempre con ela e facemos moitas cousas xuntos. Tes sorte. Eu estou só todo o tempo. Ben, mirei. Pero todas as mazás da zona están ocupadas. Ai, e que vou facer agora? Tedes que axudarme. Ai. Cría que íamos axudar a Ben a preparar a festa. Sí, pero antes imos axudar o noso novo amigo. Que ben! Foi genial. Sígueme. Imos ver un amigo. Ai. Yuhu, Max! Hai alguén na casa? Hola, Maya. Max, preséntoche a Filiberto. Destruímos a casa. Compartes un túnel con el. Claro, aquí hai sitio de abondo. Que grande! Aquí abaixo pérdome. E non hai nada de comer. É mellor nunha froita. Nunha froita? Sei xusto onde ir. Temos que apurar. Ben está agardando por nós. Aquí, fai os furados que queiras e come ata encherte. É magnífico, verdade? Ai, non está mal, pero non me gustan as peras. Póñenme enfermo. Ademais, é demasiado pequena para unha casa. Tedes algunha idea máis? Vamos. Eche ben caprichoso o verme. E pon a un nerviosiño. A ver, non esquezas que lle desfixamos a casa. Alto. Penso que xa sei onde levalo. Hai alguén aí? Ninguén. Se lle gusta ao meu señor... Sí, sí. Misión cumprida. ¡Yuhu!
está mal, pero... Ay, que é ese ruido? Que ruido? Ese ruido, ese. Aquí hai demasiado ruido e demasiado tráfico. Non daría dormido nunca. Ai, vaiche boa. Filiberto, esa mazá é boa, ten zume e ademais está libre. Xustamente o que ti estás buscando. Está ben, entendo. Se non me queres axudar, dío, e xa está. Que? Oh, ofrecemos unha chea de sitios. Se non me destruíse de la casa. Ai, que vou facer agora? Ai, non. Nunca está contento. Sempre é demasiado disto ou demasiado daquilo. Marcho, vou buscar a Ben. Non esquezas que conta connosco para preparar a festa. Queda un anaquiño máis, Willy, por favor. Ai, vale. Pero creo que se está pasando moito. Sabes que, Filiberto? Podemos seguir buscando, pero vai levar algún tempo. Estou moi canso, necesito descansar. Deixádeme no chan, por favor. Pero quen pensa que é? A bella raíña? Rápido, máis rápido, amigo meu. Ui, eu tamén estou esfameado. Yuhu, Filiberto! Mira, atopei unhas bebidas de mazá que che gustan. Ai, aínda tardaches ben. Xa estou cheo. Esta vez pasouse. Vou buscar a Ben. Polo menos el sí que necesita axuda. Maia, podesme traer unhas poucas máis? Non me queda ningunha. Que? Pero xa as comiches todas. Claro, é que debiches traer máis. Teño fame. Ten razón, Willy, Filiberto. Esta vez pasaches, te sinto, pero agora teste que valer só. Vou ante os meus amigos. Non, agarda, agarda. Non me deixes, por favor, Maia, queda, anda. Lévame contigo, Maia. Pobre Filiberto. Non podo deixalo aí soiño. Oi, oi, ai, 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 oi. Ai, ai. Oh, non! Filiberto, estás ben? Que tes aí abaixo, Filiberto? Iso, non o sei. É extraño, pero... A min podesmo dicir todo, sabes? Somos amigos. Ai, de feito, non necesito unha casa. Voume converter nunha bolboreta. E iso é a crisálida que estás facendo? Ai, só quería que me mimasen un pouco. Non quería quedar só. Dame medo converterme nunha bolboreta. Non teñas medo, Filiberto. Va a ser unha bolboreta preciosa. Axiña vas poder voar sen axuda. Ti soiño. De veras. Vai ser estupendo, xa verás. Grazas polo que nos divertimos xuntos. Non o esquecerei nunca. Pois nós tampouco. Pero dime, a crisálida pode agardar un pouco? Ten razón, Willy. És moi boiña. E cando sexa unha bolboreta, imos voar xuntas. E imos facer outra festa. Yuhu! Ai, non sabes canto me tarda voar.
Filiberto. Dorme ben, Filiberto. Vou-te coidar eu. Willy! Willy! Ven aquí, mira. Xa está despertando. Ai, Ai, canto me tarda. ai, ai, que difícil. Ai, ai, ai. Que? Estás preparado para o primeiro voo? Sí. Moi ben. Yuhu, onde estades? Parabéns, Filiberto. Vamos. Oh.